Bueno, entre os consellos, entre as, su, entre su que nos fai Couceiro, nunca poden faltar os libros infantis. Bueno, porque parece nos que é un público a ter en conta, moi a ter en conta. Moi importante, é o Eu inicio. Hai, hai que ir formando os lectores non para o futuro e que mellor que empezar pois desde ben pequenos. Neste caso, traemos Paio e o Poder da Música, é un desos de libros CDs que, Ay, que, que son están tan... gustar tanto, uh -huh eh, neste caso, ademais, trai un conto, o, o protagonista é a Pallo, Pallo, o poder da música, que é un teixugo, uh -huh. e, e, a partir dai, pois, vai nos ensinar que hai que cuidar o planeta e máis os claro, seus tamén animais, leva... animais claro, leva unha mensaxe de fondo mensaxe... é un conto, pero un cuchiño de conto e unha canción. Unha canción e eh, unha mensaxe, é moi completo o, o libro. Si sí, sí, no, hai que cuidar ¿Eh? o planeta, cuidar os animais que viven nel e un pouco tamén pois pues, fala de iso da amizade. Entonces eh. temos por un lado música, por un la... vamos, empezamos. Por un lado temos unha historia contada, por outro lado música. E por outro que ven moi ben para concienciar os pequenos en que hai que cuidar, cuidar a, a natureza, na eso, saber reciclar, sí. non? Do reciclaxe que vin sí, por sí, aquí. Si, sí, sí. sí. é que unha das cancións sobre, si. Sí. Unha é sobre reciclaxe. Bueno, tamén aquí, fala da amistade, entonces eh, fala un pouco uh -huh. de amistade. Uh -huh. Como sempre, os contos que teñen ese amigos. ese fondo amigos, amigos do copaio, como é Aurelio, por exemplo. Mhm. Uh -huh amistade. Bueno, con valores, un libro con valores, non só so valores eh, de, de lectura e eh, de música, sino tamén valores humanos, o que o que debemos inculcar a todos a todos os uh -huh. rapaces. Pois xa o saben, un libro moi completo, divertido e eh, con un uh -huh. eh, con ilustracións, uh -huh. como, y bueno, que para vamos a decir... de bailar, esa eh? é a intención, que non, pare que non de bailar, pares de no bailar. Que non pares de bailar. Ah, pero primeiro o lemos, primero des... escoitamos claro, e despois bailamos. Pois pues... pues xa saben. Temos un conto moi pero que moi completiño.